para contarles unha viaxe extrema, unha experiencia límite, unha aventura radical. No ano 1969, o ser humano pisou a Lúa. No ano 2010, nos pisamos Galicia. E preguntamos onde estaba Galicia. E preguntamos a un tal Alberto Núñez Feijóo que nos dixo que Galicia estaba en España. Para contrastar, decidimos preguntarle a un tal José Manuel Beiras que nos dixo que Galicia non estaba en España. E para desempatar preguntamos a un tal José Luis Rodríguez Zapatero que nos dixo que depende. Sin embargo, con Galicia tivemos máis sorte, porque atopamos un pasadizo secreto. Unha ruta reservada aos máis ousados e valentes. Unha senda perigosa e arrepiante. Era moi arriscado, pero tamén era a nosa única posibilidade. Chamábanlle a Ruta Xacobea. Ben coñecida como Camiño de Santiago, porque parece ser que foi o camiño que percorreu Santiago Carrillo fuxindo das tropas de Francia. Curiosamente, todos camiñaban no mesmo sentido que nós. Por que ninguén camiñaba en sentido contrario? Non tardamos en chegar a unha arrepiante conclusión. Aquela era unha ruta só de ida. Unha ruta da que ninguén regrese xa máis. Como se no final da ruta houbera un burato negro que atrae cunha forza misteriosa cara ao seu interior e que se alimenta de todo o que vai absorbendo. Notábamos claramente como esa forza actuaba sobre a xente que nos íamos atopando. Xentes de todo o mundo, de todas as razas e cores que eran atraídas irremisiblemente por esas forzas hipnóticas. Parecían como abducidos e sen vontade propia, forzados a camiñar como zombis cara a ese burato negro. Que significaba concha? E preguntamos que era aquela concha. Ainda que a ti non te guste nada preguntar. Efectivamente. E despois dun graciosillo que nos dixo que a concha era Concha Velasco e dun argentino que dixo que era la concha de tu madre, descubrimos que a concha era dun molusco chamado vieira, que era utilizada polos camiñantes para diversos usos. Por exemplo, as conchas de vieira eran utilizadas nos albergues como cinceiro. Outro dos usos era o de poñela na orella e escoitar. Así como coas caracolas escoito o son do mar, coas conchas de vieira non se escoita nada. E isto produce un silencio moi relaxante pros camiñantes. E tamén, as conchas de vieira frotadas entre sí úsanse para producir un son máxico. Algo así como un chorrascarasas. Ese son ten o poder de provocar en algún dos presentes un berrido histérico e agudo chamado acuso, que posteriormente produce un estado de trance entre os presentes que os fai levantar os brazos e saltar como posuídos por espíritus ancestrais. E o son das vieiras, o berrido histérico e a danza ancestral únense palabras rituais repetidas obsesivamente. Fuximos como puidemos para non ser víctimas daquel rito neurótico. E foi entón cando nos decatamos de que acabábamos de cumplir a primeira etapa da nosa aventura. Acabábamos de entrar en Galicia. E como soubemos? Por que chovía? Efectivamente, feridos pola picadura do toso e aínda alterados pola
continuamos a nosa segunda evacuación e analizamos a situación. Isto vai ser duro, compañeiro. Ninguén dixo que fose a ser fácil, pero lembra a razón desta aventura. Xa, a fama, a pasta, o aumento das nosas relacións sexuais. Efectivamente. Pois non se fale máis. Go! Go! Papel. Non tirás poñer a escribir. Non, é para limpar, non é para limpar. Pero imos ver. Pero non me trouxeches ti. Iso era cousa túa. Eu traío de escribir e tío de limpar. Vale. Non importa. Limparémonos con estas plantas húmidas e frescas, como sempre se fixo neste tipo de situacións. E limpamos con aquelas plantas húmidas e frescas que resultaron ser ortigas. Pica! Pica! Pica, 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 pica! Afortunadamente, entre o material de supervivencia levábamos alcohol para aplicar en situacións límites como esta. Concretamente unha botella de tequila que procedimos a aplicar bebendo amor. E ainda que o picario proseguía, a nós cada vez nos importaba menos. Como subo tequila pola mañá co estómago valido. Quérote moito. Quérote moito, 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 sabes? Por favor, non me digas iso cos pantalos baixados. O tren galego permitíanos ver a paisaxe fotograma a fotograma. E a nós ese ritmo pausado permitiunos disfrutar durante horas e horas das cancións populares que cantaban un simpático grupo de nativos cos que compartíamos vagón e que nos permitiu facer un análisis das características da sociedade galega a través das letras das súas cancións. Para vir xunto a min, vai lava la cara, galpín. Esta letra indicaba, sen dúbida, unha clara preocupación pola hixiene persoal. Fuches tú, o que fuches cagar o palleiro, fuches tú, caínda leva las pallas no cu. Esta outra indicaba, sen dúbida, unha clara despreocupación pola hixiene persoal. A salla da Carolina ten un lagarto pintado. Unha salla Lacoste indicaba un alto poder adquisitivo. A miña casa non quero que veñas, sempre me fodes, nunca me empreñas. Tendencia á esterilidade masculina. Eu traio unha borracheira de viño, cauga non bebo. Tendencia á cirrosis hepática. E pousa, e non me toque naquela cousa. Tendencia á castidade. Ai, a tola non me toques la pior. Rechazo a relacións sexuais con islamistas. Apaga o candil, marica, chus. Concienciación polo aforro enerxético. Polo río baixo vai unha troita de pé. Corre que te corre, que en a poidera colle. Tendencia ao consumo de sustancias alucinóxenas. Xirarei como a roda do muiño para enamorarte, xirarei. Peculiares técnicas de seducción. Vigo no. Manifestación de conflictos raciais. Ondiñas veñen e van. Significa que a vida é un constante fluir que nos amanea a través do tempo, fluctuando ingrávidamente entre os ires e os vires dunha existencia cambiante e efémera. Estás ben? Como vou a estar ben
Se levamos non sei cantas horas metidos neste compartimento, escoitando cancións populares e unha velocidade de menos 15 por hora. Por Saturno, que terrible presentimento. Que pasa? Este tren circula a unha velocidade negativa, sabes o que eso quere dicir? ¿O estás pensando que...? Efectivamente, estamos viaxando cara ao pasado. ¡Abrázame! Y todo funciona abrazándome, non será mío saltar. Vale, pero saltamos abrazados. ¡Qué manía! E saltamos abrazados daquel tren infernal que trataba de levarnos a tempos remotos e séculos escuros. E aterrizamos en riba dunha vaca que estaba no medio dunha leira de mí. E sen saber moi ben por qué pensamos. Ala, outra vaca amigo. Se algún día deciden visitar as terras de Galicia, logo non digan que non os avisamos do que hai. Amigos e amigas de Arkansas, moitas gracias pola súa atención. Ou polo menos, moitas gracias por non ter disparado as pistolas contra nós. Adiós ríos, adiós montes, adiós regatos pequenos, adiós Arkansas, non sei cando nos veremos. Go